Boa tarde. Vamos a empezar este acto de presentación do libro de Miguel Ángel Prieto Sotelo, que xa non fai nin caso. Vamos a empezar cunha interpretación de Mirito Mateo. Non toca guitarra, toca acordeón, hai que sufrilo. Maestro, adelante. Moi boas tardes a todos. No preámbulo da Lei de Patrimonio Histórico Artístico, tanto da galega como da española, define a cultura como unha maneira de facer, unha maneira de actuar e a maneira de construir dun pobo. Para que un pobo siga, é fundamental que se transmitan os conocimientos dunha xeneración a outra xeneración que ven despois. Tradicionalmente, sempre se fixo de forma oral, escasamente de forma escrita. Todos recordamos os contos que nos contaban os nosos abuelos e, sobre todo, os nosos pais cando estaban na aldea, hoxe é un poquinho diferente. Esa tradición da tradición oral vaise perdendo. O sea, os nosos rapaces xa non escoitan aqueles contos porque nós non llos contamos e porque o seu espacio para recibir a información está ocupado por os medios de comunicación, por as redes sociales e por outras cousas que nós, en principio, non podemos competir. En determinados momentos da nosa historia sí que competimos. Chamolle a atención e recórdolles nos anos 20, cando había aquí unha cantidad de periódicos pequeniños, moitas cabeceiras, donde cada semana, cada 15 días, tiñan unha folla, pois, contaban a actualidade do que era a nosa vila, amigos, enemigos, as súas pelexas, pero ao final, se ustedes se os recollen, que están na Biblioteca Municipal digitalizados, acabanse facendo unha idea de como era a vida naquel momento. Na actualidade é diferente.
non temos eses periódicos. Tampouco temos o que son a tradición oral, polo que dixen antes, que está absorbida, pois quizá por unha cultura anglosajona que está transmitindo máis a cultura anglosajona que a nosa. E aquí é donde de verdad ten valor este libro. Este libro e outros moitos que levamos presentados nesta temporada. Todos os que levamos presentado, dentro destes 6-7 anos, pois ou teñen que ver ca nosa identidade, ou teñen que ver ca nosa historia, ou teñen que ver cos nosos contos, arqueología. Cada un vai reflejando unha parte e unha faceta da nosa cultura que intentamos transmitir. Hai uns máis especializados. Aquí vimos 50 cousas de arqueología, de historia, de Xesús Tabadachivite, de Eloi Luis André, outras cousas que están na cabeza de todos, pero quizá as historias normales, as que os nosos avós lle transmitían aos nosos pais, esas estánse perdendo. E o que é peor, o reflejo da historia diaria, do que pasa cada día, non se transmite. Sencillamente se conta e se olvida. Aquí é onde este libro, o que lle poño un antecedente que presentamos aquí hai moi pouco, de Milito Mateo as súas conversacións ca súa neta, ou ca súa sobrinha neta. Sobrinha, eche sobrinho ou eche neta? Sobrinho. Eu xa estou aí confundido co da neta. Pero ese tipo de conversacións que antes pasaba, pois ele recoller nun libro que son cousas que antes pasaban normalmente, pero que agora non pasan. Entón, eso reflejase nun libro. O que Miguel nos está facendo neste libro é contándonos 1000 historias reales, moi reales, que si non se recollen nun libro, nunca se transmitirán. E ese é o seu verdadeiro valor. Iso é o que transmite a nosa maneira de facer nas cousas sencillas, a nosa maneira de actuar e a nosa maneira de construir. E nada máis. Iso é a nosa cultura. Moitas gracias. Bueno, boas tardes. Parece ser que o protocolo vai a peso, entonces ahora tócame a min. Eu realmente non teño prácticamente nada que decir, porque o que tiña que comentar xa está escrito no prólogo, entonces non ten obxecto ningún que repita o que xa está feito. Entonces, xa tedes prácticamente o libro nas mans, con ler o prólogo son as miñas palabras. O que sí quero e debo agradecer a Miguel, primeiro, que contara comigo para acompañalo neste proxecto e que me pedira o prólogo. E non só eso, sino agradecerlle tamén que contara con Léveda para levar a cabo darlle luz a este libro. Como dicía Gerardo, a esencia dos povos non só construyen a geografía, os monumentos ou as obras que fixo o home. A esencia dos povos son as súas persoas, son os cidadáns que, co silencio do día a día, van tecendo e van escribindo a esencia da vila que a identifica de todas as demais vilas do mundo. Ese é o realmente importante. Entón, Miguel o que fixo foi recoller un pouquiño a esencia de Verín personalizada en X persoas que están aí, que cas súas singularidades, cas súas diferencias, cas súa maneira distinta, foron edificando un Verín novo, diferente que o Verín que temos hoxe. Na época que a él lle tocou vivir. Este é un libro aberto para sempre, donde cada certo tempo alguén debe recuperar un pouquiño esta esencia dos veciños de Verín. Eu animo-vos a pasar un bo rato con él, que se pasa un bo rato con él, incluso traballando pasamos bons ratos con él.
É un libro moi melancólico, é un libro que trae moitos sentimentos ao que o lé e fai revivir, porque recordar é vivir dúas veces. E nada máis, anímovos que non lle teñades medo a ler, que os libros son os millores amigos despois das persoas. Vale.
Toni! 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 Boas tardes, amigos berinenses todos. É para min hoxe unha honra e un placer estar aquí hoxe presentando o libro do meu amigo de todos vós, Miguel Prieto Sotelo. E digo unha honra porque sempre que estou ao seu carón, para min é unha honra. É un placer porque foi un descubrimento moi agradable ver como Miguel escribe con tanto sentimento, tan directamente á alma, de forma tan precisa, relatos da nosa vila, como acabades de ver, e das nosas xentes. Eu confeso que cheguei tarde aos seus relatos. Non era lector de Barrios, donde publicou todos esos artigos desde o ano 2011 ata fai ben pouco, en este 2022, pero dende o momento que lín o primeiro, impactoume tanto, chegoume tan ao corazón por estar tan entrañablemente escrito, que xa non puiden parar de lelos ata hoxe. E como no instituto facemos cos alumnos que suspenden, tiven que facer un exercicio de recuperación e ler os anteriores todos os que aparecen neste magnífico libro. Miguel di no limiar do libro que non se sente nin poeta nin escritor. E eu pregunto, que é un escritor? Que é un poeta? Aquel que escribe ben, que conecta co interior do lector, co interior máis profundo? Miguel o fai. Escribe ben, e os seus escritos conmóvenos e emocionanos. Que é Miguel entón? Vou intentar definilo collendo cousas do seu libro, cousas autobiográficas, e a opinión que teño eu del por o coñecemento de moitos anos. Miguel é un berinés de pro, un berinés que defende a súa vila, que se manifesta en contra dos derrotistas, de aqueles que non creen no noso, de aqueles que justifican o que ocorre no noso pobo dependendo de quen nos goberne. Ten uns escritos magníficos sobre o noso castelo, sobre o noso casco vello, como podestes ver nestas fotos, ca praza como eixo vertebrador, esa praza onde Miguel viviu tantos momentos. Escribe tamén do noso Támega, recórdanos todas as pozas que hai. E escribe das nosas xentes, uns artigos dedicados a xentes por todas coñecidos, que os vistes aquí moitos dos cales estades aquí, moitos dos cales dedicou vos artigos que estades aquí hoxe presentes, ou familiares ou amigos. Teño que destacar algún artigo, baixo o meu punto de vista, destos que el dedica. Especialmente os artigos que lle dedica os tristemente falecidos Geri e a Javier Santos. E, sobre todo, a Santos Prieto, o seu pai, o seu amigo, como lle chama no último, no derradeiro artigo deste libro. E tamén, como acabades de ver nas fotos, no seu libro van pasando multitud de personaxes. A mí recórdame as películas de Fellini, montóns de personaxes que van pasando de todas as épocas que el viviu. Personaxes moitos desaparecidos. Vistes aí, pois os personaxes populares, esa foto que está no taller de Foto Godás, tan pronto entramos. Fala tamén de
os clientes asiduos dos bares que el visitaba co seu pai, con Santos e con Marinieves. Esos bares que el lle chama canallas, moitos deles desaparecidos, dende o Cubano, en San Lázaro, ata a Taberna do Lorenzo, no cruce da Cruz, ca Rúa do Pozo. Que gran libro, Miguel, se escribía ca Taberna do Lorenzo como eixo central. Daba para un libro. A todos, vai falando tamén de personaxes que lle deixaron positivas lembranzas, por exemplo, o relato que sale aí tamén de Los Nocturnos, ese cuarteto donde estaba o Poncho do Alila, e o que conta do Poncho no seu artigo conmove enormemente. A parte desto, tamén, por suposto, fala de personaxes vivos, fala dos míticos cigarróns da súa infancia, que viven todos, e os menciona, fala, fíxome gracia o título que lle dá, dos senadores do Mesón do Castro, esa tertulia que se celebraba ali ao carón da zapatería do Palmero, capitaneada polo Palmero, na Beira Rúa, no cruce de Sousas, aquel asistiu moitas veces a esa tertulia, e de outros moitos personaxes. E a todos, vivos e mortos, presentes e ausentes, os trata Miguel cun respeto absoluto e, sobre todo, cunha sensibilidade exquisita. Esa sensibilidade que só os espíritus nobres, como a Miguel, son capaces de proxectar ao lector dunha forma sincera, directa e honesta. No libro tamén se postula e menciona o que non lle gusta. Non chamedes entroido de verán a batucada, di. Unha cousa é o entroido e outra cousa é a batucada, pero nunca se chame entroido a iso. Tamén nos indica por onde debe ir o futuro, según o seu punto de vista, da nosa vila, con 5 puntos, que eu creo que estamos todos de acordo. Balnearios, viticultura, Monterrey, sector terciario e, dentro deste, por suposto, turismo. Fala das súas vivencias dende a infancia. Fala das festas que lle impresionaron. San Antón, descendendo de Ábedes, como non vai falar do San Antón. Fala de agosto do ano 1972, cando viñeron as maiorés de Nimes, Francia, e con 4 anos que tiña quedou enamorado de todas. Pero el con 4 anos, xa era avanzado, xa apuntaba maneiras. Fala tamén do Lázaro da súa infancia, cando viña a muller araña e o monstro de Guatemala. Fala das festas que el viviu no edificio emblemático do Buenos Aires, do cine, onde viu as súas primeiras películas, do bar Buenos Aires, donde, controlado por o seu entrañable avó Puchas, correteaba entre as 80 mesas, un bar con 80 mesas. Tamén estaba controlado por os clientes que por ali pululaban e, sobre todo, por o personal, tanto da cafetería como do salón, que o tiñan como neno mimado. Da sala de festas, que el recorda e puxo aquí, que actuaron tantas veces a mítica orquesta Monterrey, ten algún recordo, pero el era un neno cando a sala de festas se pechou. Pero que non se esquece é do consello que lle diu Pepe Chaves cando a discoteca Nítons veu a sustituir os bailes e asaltos que se celebraban no soto do edificio. Se queres aprender algo, xúntate cos vellos. E este consello seguiu na pé da letra, froito do qual é a maior parte dos artigos deste libro. Pero por riba de todas as festas, por riba do Lázaro, por riba do San Antón, por riba do que pasaba en Novos Aires, está o entroido, o noso entroido, ao que lle dedica 14 e 15 capítulos deste libro. Definín a Miguel como un entroideiro de pro, e engado. Miguel é o entroido personificado. Unha forma de facer entroido única, un xeito de entender a nosa festa máis grande, percorrendo as rúas, acompañado do seu inseparable de Amorín, dende a mañán ata últimas horas da madrugada. Un entroideiro exemplar na onda dos míticos entroideiros que el admira e que tamén o refiere no libro, a cabeza de todos os cales, como non podía ser de outra maneira, está o grande
o máis grande de todos, o mítico, o gran Zanzán, que nos acompaña aquí tamén hoxe. Miguel foi premiado por participar no Entroido varias veces e deu para min un dos mellores pregóns que eu escoitei na Praza Maior e sen cobrar absolutamente nada, como debe ser. Miguel indica por onde debe ir a nosa festa. Indica por onde debe ir a nosa festa, co cigarrón como pedra angular. O que debemos facer para mantela como patrimonio inmaterial da humanidade que nos identifica a todos e nos individualiza. Ese arremato. Este libro que hoxe presentamos, Dende a Ponte a Monterrey, que eu recomendo encarecidamente que merquedes e leades, e agora estamos nas Navidades, e é un agasallo extraordinario para calquera persona que querades quedar ben. Por certo, teño que dicir que non levo comisión aquí, ninguna, Isto digo porque o sinto. É un pequeno anaco da nosa historia reciente. Son un conxunto de relatos etnográficos, históricos, culturais, festivos, de un pobo que está cambiando, e que está cambiando moito, pero que non debe esquecer a súa historia, nin as súas tradicións, nin as súas costumes, nin as súas festas, nin os seus devanceiros, nin a xente que deixou e deixa pegada, que nos indica por onde debemos ir, defendendo e potenciando o noso. E todo elo escrito por un berinés que ali por onde vai, moi ben escrito, por un berinés que ali por onde vai, presume orgullosamente do seu pobo. E ao que eu quero agradecerlle que contara conmigo para estar aquí ao seu carón e sobre todo, por escribir dunha forma tan bonita unhos relatos, unhas historias e unhos artigos tan honestos. Grazas, Miguel, grazas, Chitín, grazas, amigo. Bueno, me toca a mí. Eu optei por a escrita porque, bueno, chamei a Miguel sumido nun mar de nervios e de ansiedade e me dicen, tranquilo, tú fala como falas no cole, que falas cos nenos. Eu, claro, no cole teño nenos, eu son un jefe. Sei máis que eles, aquí teño pesos pesados da comunicación e, bueno, telita marinera. Pero, bueno, intentarei facer o mellor que poida e disculpas, non se hai. Agora sí que non se oye. E disculpas se o fago, se me trabuco. Bueno, debería dicir que procurarei non estenderme, pero xa está feito o discurso. E suprimir moitas cousas máis. Boas tardes a todos e todas, ao querido alcalde, personalidades presentes, isto parece un discurso, un que de campaña electoral, aos compañeiros contertulios e, por suposto, protagonista deste acto presentación, Miguel Chita para os amigos, Chitín para don Carnal, que tivo detalle de contar conmigo e me honra moitísimo, porque pudo chamar o Cañita Brava, pudo chamar aquel de Campañón que presentaba eventos a través do WhatsApp, pero escolleu a min. Así que gracias, Miguel. É unha honra. Que podo decir de ti? Miguel humano, non Miguel de Unamuno, xa lle gustaría a él. Que como membro desa xeración de finais dos 60, que somos ti, bueno, ti do 68 e eu máis afortunado do 69, marcaron a nosa xeración a túa chegada ao mundo, acontecementos sin igual, fin da guerra de Vietnam, separanse os Beatles, que falcatrúa terías que facer de neno para provocar ese cisma, se ainda non tiñas de forza para facer un butrón no seu estudio musical. O ser humano pisaría por primeira vez a lúa, algo que marcaría a nosa xeración porque anos despois seríamos os primeiros galegos en pisar o Mamaluna. E non unha soa vez, como aqueles astronautas cagarretos que non volveron. Bueno, colleute no xusto momento o último estertor do franquismo, fin da censura, comenzo da liberdade de expresión, uso da palabra con mayúsculas e sen tapuxos, que puxo o chiste, a sorna e o humor a túa disposición para que os moldearas como só ti sabes facer.
Aprendiches como amigo cara al sol nos parvulitos. Esa canción matinal creo que foi o ensayo que te axudou a temperar a túa gorxa para entonar con nova liberdade entrante o ai yo la vi, pero era de noche e non la conocí, co que se daría o pistolitazo a un troide libre no que foches es e serás un actante de referencia, sempre. Se levantase Julio Verne na cabeza, podría escribir unha novela dos teus 100.000 personaxes titulada La vuelta al entroido en 80 chitas. Non me extrañaría. E é que, dende para min, deixache de ser o irmán da fermosa Marinieves, con permiso. Compañeira de colexios, amiga e cómplice de xogos infantís, e sospeito como meu pai estaba enamorado dela. Pero bueno, ahora xa levou ese secreto a tumba a contar a os santitos, ahora. Xa non lo contará. Desde un momento comenzaches a ser o chita de hoxe, sen deixar de sorprenderme a cada paso. Ese histrión rescatado do teatro grecolatino que se enfunda en 1000 personaxes diferentes. Interpreta, caricaturiza, reconstrúe con fidelidade outras realidades humanas e ao mesmo tempo é capaz de mover as masas como a te vin nunha das innumerables troulas que montaches facendo de director de orquesta improvisado. Dividía o público en 3 grupos e asignáballes un estribillo, patachín, patachín, piticlín, piticlín, potocrón, potocrón, chiticlín, potocrón. E eu, bueno, me moría de risa, copiei a actuación no colegio, no meu traballo de mestre, pero nunca me saliu como te sai a ti. Só hai que ver como te mira o público, que son os teus infinitos amigos, con ollos abertos como platos, a mirada fixa expectante e a boca entreaberta esperando o momento de repetir as túas consignas, ou lanzar a carcajada, ou un oh, ou un bravísimo. Eres o mestre de cerimonias, capaz de contar e recrear a mesma historia 1000 veces, logrando que a mesma sinxela anécdota ou gracia faga explosión e risas, berros, increscendo, como se fose a primeira vez que a contas. Ou máis que eso, a repetición número 1000 xenera a mesma resposta que a primeira. O chiste de Jaimito do perrito mis tetas, entierro en feces, os 1000 veces repetidos e sempre diferentes e hilarantes. Iso é a idea que teño del. Alucinei, pois, a primeira vez que o vin en actuación na bodega do Canducho, todos cos copas, en entroido, de repente chega a chita como se chegara, non sei, que subes unha mesa e todos, uah, e empezou a falar. Bueno, aquilo foi inenarrable, indescriptible e memorable. E aí está a túa destreza, ese manexo da lingua, filólogo honorífico ou emérito, ahora que está de moda esa titulación en Papas e Reis. Ese arte da comunicación, esa capacidade innata da dicción, esa extraordinaria destreza interpretativa mesturada coas túas dotes sociais. Aí nace a túa maxia para conectar co público. E aí tamén nace a maxia do teu libro. Conta recrea 1000, bueno, 80, e espera que historias que xa conocemos, a nosa propia historia, repita, a historia do noso povo, das nosas risas e prantos, dos nosos orgullos e vergoñas, as nosas queixas, a nosa orixen e os degoiros para un futuro que desexamos mellor. E aquí, non na migración. Todo eso non lo contas e nos faz rir, chorar, emocionarnos, enfadarnos coas injusticias que reivindicas. Reconstrúes ou deconstrúes, que parecen distinto e algo parecido, outra vez a historia do noso povo como se de un macondo se tratara unha e outra vez, e cada vez que relemos os teus escritos é como se fose a primeira vez que os mentamos, porque por riba nos descubres sensibilidades que tiñamos soterradas nalgún rincón apagado do noso masín, ou sencillamente detalles nos que nunca tiñamos reparado, porque nos falta a túa capacidade de observación e sobre todo, como decía Juan, a túa sensibilidade inmensa. É por iso que este libriño, esta pequena xoia, esta delicatesen te convirte no noso propio historiador. Miguel, contador de historias. Miguel, humorista. Miguel, o reivindicador. Creo que mamaches ou verteronse no teu maxín augas moi puras e elocuentes, de fontes máxicas e sagradas. Os teus avós, Pepe e Claudia, que emigraron en círculo ao mesmo lugar de onde saíron e non quixeran haber saído, tras romper os billetes de ida e optar por quedar en casa para sempre. Por algo sería. A túa nai vencellada ao teatro con Marita, que estaba por aí, con Marita Oterino, o teu pai, árbore sacratísimo de onde saíron os gromos da túa simpatía e capacidade de despertar afecto, de rodearte de amigos. A túa familia viaxeira, o Cine Buenos Aires, onde se contaron tantas cousas,
20.000 leguas de viaxe dende a Ponte Monterrey, dende a Ponte San Lázaro. Lazareto é ponto de partida dunha vila que te marcou para sempre. O río da vida e as augas máxicas da idiosincrasia que levamos os que amamos a nosa terra. Aí está o Miguel humanista, o home que naceu para contar historias. Aí nesas claves se fraguaron as túas características que en conceptos da miña profesión te definen. As túas intelixencias múltiples, a interpersonal, para aglutinar a xente ao teu rededor, a intrapersonal, para saber utilizar ese enorme mundo interior que tes como compositor estimulador de sensibilidades. Este libro que nos traz fruto de toda esta chea de atributos que engado ao teu panexírico fan que se convirta nun libro de libros, como a Biblia de Berín. Unha recopilación das claves que conforman esta comarca maravillosa e as súas xentes, que sodes todos vós. Debería ser un devocionario do berinense, un libro de cabeceira que nos permita de vez en cuando recordar, saborear, sentirnos orgullosos de onde somos, de onde viñemos, de quen viñemos e a cara onde imos coa cabeza alta cos pés no entroido na Plaza da Estrela. Grazas por regalarnos a nosa historia. Grazas por devolvernos orgullo de ser da Ponte do Támega, de San Lázaro, de Berín, de Monterrey, da Bisbarra, do San Antón. Que teñas moita sorte, que terás. E sigas obsequiándonos con máis pedazos do noso corazón, escritos no teu román paladino e co teu corazón. Unha aperta, Miguel, e noraboa por saber emocionarnos. Bueno, eu, despois das intervencións dos meus ilustres colegas, realmente quedei absolutamente desarmado e me parece que non teño nada que decir, teño pouco que decir, non. Pero bueno, algo teño que decir, non, que peso estou, pero bueno, a verdade é que sí, que me pisaron todo o que tiña pensado eu aquí mencionar. Hai unha cousa tamén que me preocupa. Eles os dous fixeron un retrato moito máis exacto, moito máis completo do que eu podía facer eu. Pero dentro de todo o que aquí se mencionou, hai unha cousa que me preocupa, e é que cando el menciona que non este pode ser o primeiro e o derradeiro libro porque el non é nin poeta nin escritor. Realmente non creo que sea así, porque realmente sería unha desgracia. Sí, é un gran transmisor desa cultura popular que se mencionaba aquí, e realmente é un pouco paradóxico, non? Porque estamos en un período, en unha era realmente extraña, non? Donde se dice que antes este tipo de conceptos, de ideas pasaban de pais a fillos, e agora o que está pasando é que son os fillos os que están enseñando aos pais outro tipo de conceptos, non? Pero bueno, é unha especie de contradición. Miguel está nestes momentos ocupando un papel que de transmisor de unha cultura popular que normalmente fan os vellos, pero el fai como un intermediario, é dicir, recolle e traballa as historias que lle contan os vellos para logo despois transformarlas e dárnoslas en un libro como este que xa de por sí é expresivo para que nos disfrutemos e gocemos del. De feito, eu tiña pensado aquí simplemente, bueno, facer un par de comentarios e ler un artigo que quizás é un dos que máis me gusta, titúlase O noso herói, que é un conto infantil, bueno, un conto de infancia no que menciona aquí a un egregio espectador que se chama Miguel Ángel González Atanes. Ben,
é un dos artigos máis cargados de tenrura. Por falta de tempo e por falta de espacio tamén, pois deixóvolo para que o leades. Realmente un libro débese presentarse a sí mesmo, e non faría falta intérpretes como nós, que nos damos a nosa visión, que sempre é particular. Pero volvendo ao que decía, non, Miguel é un gran poeta. Eu descubrín a Miguel cando vin nun libro de Antonino Nieto que falaba do amor, unhos sonetos compostos por Miguel Chita, dicía. A min a construción de esa estrofa que se chaman os sonetos me parece difícil. E, de feito, hai moi poucos poetas que a cultivan, non? Traballar con endecasílabos, 2 cuartetos, 2 tercetos, que sean en sí complementarios, coherentes, me parece moi difícil. Pero el intenta, por lo menos, os resultados son máis que satisfactorios. En este libro incluso hai 2 sonetos. Hai un soneto entroido e outro soneto algo así como Cuando nacín, ou como referido ao hospital, sí. Tamén ten como poeta unha oda ao carnaval, pero o que máis me sorprendeu foi que aí na parte final hai unha composición poética que está formada a base de cuartetas encadenadas que falan sobre o pato, e é a aportación del ao centenario deste personaxe singular e trascendental de Berín. A min, cando eu lín, quedei realmente sorprendido e agradecido, porque quitóme como un peso de encima. Para min acabou a conmemoración do centenario do nacimento do pato, e para min quedou corta, incompleta, porque sacouse a conclusión de que o pato era simplemente un humorista, porque simplemente se celebrou esa faceta de humorista, cando o pato foi moito máis. O pato foi un gran coñecedor da economía desta zona, que tiña planes, ademais, económicos. Foi un gran periodista. É un aspecto que quedou marxinado por falta de organización, e falta, no meu caso, por problemas personales que non puden en algún momento tomar iniciativas sobre o tema. Pero el cubriume ese parche, quedei enormemente satisfeito. E ademais é unha construción poética difícil, moi difícil de facer, porque ir fiando estrofas unha ca seguinte. O último verso de unha estrofa é o primeiro da seguinte. Como escritor xa non digo, porque, acaban de decir aquí todas as solventaxas, pero eu ademais engadiría outra. Miguel é un gran traballador. A súa escritura non é así ciencia infusa. El si nos conmove é porque, ademais, notase, se vas lendo e fixándote nas fechas, nas datas en que foron elaborados os seus escritos, ves que vai millorando, vai incorporando léxico, vai utilizando estructuras sintácticas máis complexas, e vai traballando esa forma de conmovernos, porque o gran valor, un dos grandes valores da súa escritura é esa capacidade que ten de conmovernos, de emocionarnos, como me refiro ao artigo o noso herói, que no que participa directamente como protagonista o Michel. Dice, en cuanto ao que é o material que traballa, hai un escritor alemán de principios do século pasado que se chama Rainer Maria Rilke, que dice que a patria do home é a infancia, é a súa infancia. E, de feito, el, na súa obra, ten unha parte importante desa faceta. Xa non me refiero solamente ao artigo de Mitchell, sino aos contos de Navidad, as nanas que lle cantaban na casa, a súa familia, os xogos infantís, que fai que ese período da nosa vida, que para moitos é a época máis feliz, non? O feito de esa idea que sempre hai dos vellos, que sempre están recordando tempos pasados e volven con frecuencia á infancia. Ou outra xente que se marchou e regresa, e están regresando. Eu regresaría a Berín, unha das miñas
das miñas ideas acabar aquí os meus últimos días, pero el non se queda na infancia, el prorroga esa infancia hasta a actualidade, incorporando datos de todo tipo, porque ademais son datos, porque a mí chamame a atención, dicen, pero este foi capaz de vivir esta época, eu son bastante maior que el naceu no 68, eu nací no 52, pero escribe con todo o detalle acontecimientos que vivín eu, non, é dicir, eu se quero escribir, xa non podo, xa me copou, xa me pisou os temas el. Hai algúns nos que temos algún tipo de discrepancia, non? Por exemplo, cando fala de que na muralla había combates entre os de San Lázaro e os do Casco Vello con espadas, non? Nós facíamos combates a crollazos, non? Os da plaza, que vivíamos na plaza contra os de San Lázaro, que, por certo, eu non recordo que os da plaza ganáramos algún combate, non? A maior parte deles perdímonos, incluso con baixas, porque o Quique da farmacia despois era o que arreglaba os crollazos que levábamos. Hai outro que me gusta, que me chama moito a atención, que é o do Butrón. O do Butrón. Eu que son da Calle Aduana, vivo na plaza na Calle Aduana, estou entre o medio dos dous. O do Butrón é outro artigo exemplar. Ben, nada máis felicitalo e agradecerlle que me trouxera a min aquí, que son, eu pensei que viña como a voz da experiencia, non? Decir, dentro de todos estos debo ser o máis maior, o que debía de ter máis conciencia ou máis coñecemento de todo deste traballo que ele aquí glosa e poetiza moitas veces, porque ademais xogrosa, a súa prosa é unha prosa poética que disfrutaredes moito. O libro hai que compralo por obligación, e digo isto porque son o máis vello que os que estamos aquí, porque estou nesta tribuna, e estar nesta tribuna pois confire poder. Tedes que comprar e ler este libro porque merece a pena.